O Concello de Boiro acolleu o acto de presentación da 36 promoción do ciclismo de Boiro. A proba terá lugar este vindeiro sábado 27 de abril. Organizada polo Club Ciclista Barbanza, a proba irá dirixida a categorías menores. Agárdase unha participación próxima aos 300 corredores de equipos de Galicia e incluso Portugal. Contará con diversos circuitos e será puntuable para a Copa Galega do Porvir. Este xa é o 36 ano que se fai esta proba e temos previsto que participen uns 300 rapaces de toda Galicia e incluso virá algún portugués. A proba témola repartida en varias categorías. Ás 3:30 salirá a categoría Olivín, cun recorrido en línea de 5,5 km, saindo da Avenida Constitución con dirección ao Oceán, pasarán por Graso, Saltiño, Barraña e chegarán á meta por Salvador Allende. Despois do gran éxito do ano pasado ca carreira de inclusivo, este ano volvémola a facer, xa que é donde estas persoas que teñen algunha discapacidade física onde podan poñer en valor o esforzo e o sacrificio para acadar os seus soños, a través do ciclismo. Para estes temos un recorrido igual que os dos máis pequenos. Na presentación da proba tamén tomou parte o concelleiro de Deportes, Marcos Fajardo, que destacou a organización deste tipo de probas, que busca a promoción dun deporte tan importante con tanto arraigo en Boiro como é o ciclismo. Esperemos que o tempo acompañe, que, bueno, eu creo que ven aí un pouquiño de choiva para este fin de semana. Esperemos que o tempo, pois eso, repito, acompañe, non sea perigoso, sobre todo para os deportistas, non? Para todos que se acerquen aquí a Boiro, disfruten pois dunha tarde de deporte, de ciclismo, e a xente que os acompañe, pois tamén que podan, como sempre que o decimos, sempre que temos unhas probas deportivas aquí no noso concello, que disfruten pois do noso concello, do noso entorno.